E os persoeiros, os escritores importantes, antes ou despois, acabanlles dedicando o Día das Letras, xa que estamos na semana. Máis ben, despois ca antes, porque o Día das Letras ten unha gran tacha, que para que che o dediquen, hai que estar morto. E eu creo que as letras galegas é como unha festa que se fai en honor aos poetas. Exactamente. De Galicia, claro. Sí. Un escritor moi importante que había en Galicia morrería ese día. Nacería. A morte de Cervantes e de William Shakespeare, o nacemento de William Shakespeare. 17 de marzo, de maio, ou algo así. Nos aquí facemos, non? O Día das Letras Galegas. Sí, sí, me parece que inventamos poemas ou que lemos sí. Poemas que inventan autores. Non, porque 17 de maio era algo que fixeron o Xavier de Castro, que foi cando sacaron un libro. É verdade, un libro en galego, o primeiro libro en galego en toda España.